Estamos a punto de acabar o 2021 e quería compartir con vos dúas reflexións. A primeira é que non nos desanimemos. Estamos vivindo un momento complexo, quedan por diante semanas que poden ser complicadas, pero imos a ir adiante. E imos facelo grazas fundamentalmente ao voso comportamento exemplar, a esa xenerosidade. Para min é un orgullo ver como este país enfrenta a pandemia e todos e todas vos sodes un espello no que mirarme, un exemplo a seguir e agardo estar a vosa altura. Grazas tamén aos profesionais que nos coidaron, que nos cuidan, e a todos os científicos e científicas. Grazas a elas temos a vacina, que é o gran escudo protector. E non podemos máis que deixar de sinalar que como non facer de Galiza un país no que a ciencia e o coñecemento se poñan no centro, porque é o gran piar sobre o que podemos sustentar un futuro mellor. A segunda reflexión é que temos que ser optimistas. Temos todo para ser optimistas, imos a ir adiante e deixar atrás esta situación. E ese optimismo, para min, nace de todas as galegas e galegos que con gran esforzo sacan adiante os seus proxectos personais, os seus proxectos empresariais, as súas ideas, esos galegos e galegas que sacan adiante as súas familias sin renderse. Ese optimismo que me dá a mocidade, que loita por un futuro mellor e que ademais nos recorda que temos que coidar o planeta. A esperanza e o optimismo das mulleres que enchemos prazas e rúas porque queremos vivir nunha Galiza con igualdade. Ese optimismo que nace tamén dos nosos traballadores e traballadoras que nos demostran que temos un gran tecido productivo, desas pequenas e medianas empresas que asombran en todo o mundo cos seus proxectos innovadores, en definitiva, dunha Galiza que ten todo para sair adiante porque somos un pobo honesto, traballador e xeneroso. Neste momento temos que ter confianza, optimismo, temos todo por gañar. Feliz 2022.